Este que vai ser o cenital, o do medio. Este invernadoiro só ten dous tirantes e decidimos montalos deste lado, que é onde máis sopla o vento do nordés. Un truco para meter máis fáciles estos enganches é desmontar o arco e metelo por aquí, para non ter que forzar estas pezas, sobre todo cando son reutilizadas, como no noso caso. Con estes enganches vou amarrar o largueiro aos arcos intermedios. Un lateral, outro lateral, aquí. Este que vai ser o cenital, o do medio. Se o primeiro que colocamos é macho, o último terá que ser femia para que vayan encaixando. Cuidado sempre de poñer os tornillos arriba para baixo. A zona da tuerca, que é a que máis sobresale, non rasgue no plástico. Un detalle importante a hora de colocar os largueiros, aquí encaixan os dous tubos. Interésanos que o amarre aprete os dous tubos. Facemos coincidir por este burato, vemos xusto onde está a unión. Aí ves o punto de unión, entón sería o punto onde hai que apretar. Con isto xa nos quedaría a estrutura principal do invernadoiro montada, o cal nos permite facer un entramado de arames para entutorar os tomates.